Ola a todos e a todas. Hoxe imos falar de algo que o define casi todo. Imos viaxar entre dúas sociedades, Corea e Camboxa, para ver como dúas formas totalmente opostas de entender a familia acaban moldeando a moral, a riqueza, todo. Veña, imos directo ao gran. E para eso, unha pregunta. Unha pregunta que un amigo camboxano lle fixo ao autor do noso material de hoxe. E ollo, que parece simple, pero a resposta cambia todo. É que isto non é unha simple curiosidade, é o problema fundamental que tivo que resolver cada sociedade humana que existiu. Como sabemos de quen son os fillos? Como se pasa o que temos? E dependendo da solución que se escolla, as consecuencias son brutales. Pois imos ver a primeira gran solución, a que, de algún xeito, adoptou media humanidade, a que se basea nun pacto, nun contrato social moi estricto. A ver, que é isto do sistema patrilineal? Pois é basicamente un acordo. A liñaxe, a herdanza, todo pasa a través do home. Pero para que eso funcione, fai falta un pacto social. O home encárgase do sustento económico, pero a cambio necesita unha garantía. A garantía da muller de que os fillos son realmente seus. Todo xira alrededor disto. E aquí onde a cousa se põe interesante. Cales son as consecuencias deste pacto? Pois pensade ben, se necesitas garantir a paternidade, que faz? Control, unha moralidade sexual moi estricta, sobre todo para as mulleres, vigilancia social constante, de aí que estas sociedades sexan ruidosas, hai conflicto. O famoso caso da sogra contra a nora en Corea, por exemplo, non é casualidade, é o son do sistema traballando para manter ese pacto. E claro, leis de herdanza supercomplexas, todo isto curiosamente parece que axuda a acumular riqueza e a desenvolver civilizacións dun xeito moi rápido. Corea é o exemplo perfecto. Vale, esa é unha vía, pero ese houvese outra. Ese unha sociedade decidise non basearse nun pacto social, senón nunha verdade biolóxica, que é imposible de discutir. Pois ese é o sistema matrilineal. Aquí non hai pacto que baña porque non fai falta. A liñaxe segue a liña feminina. Por qué? Porque a certeza é biolóxica. A filla dunha nai é sempre a súa filla. E o neto ou neta que veña desa filla é seu, sen ningunha dúbida. O crebacabezas está resolto dende o principio. Isto, claro, cambia por completo como se vive o día a día. Imaginade en Camboxa, os fillos levan o apelido da nai. A casa familiar adoita herdala unha filla, e os homes son os que se mudan á casa da familia da muller cando casan. Se hai un divorcio, o home o que marcha, e os fillos quedan sempre na casa da nai, coa súa familia. A responsabilidade principal, tanto económica como da crianza, recae nas mulleres. O núcleo, o centro de todo, é a liña feminina. Entón, chegados a este punto, vemos que temos como dous sistemas operativos completamente distintos para organizar a sociedade. E como afecta isto a algo tan básico, tan fundamental, como o que está ben e o que está mal? A moralidade. O contraste é tremendo. Por un lado, a sociedade patrilineal, ruidosa, chea de conflitos porque necesita controlar. A súa moralidade é moi estricta, moi desenvolvida, porque o seu obxectivo é a orde, o control, a acumulación de riqueza. E por outro lado, a matrilineal, pacífica, relaxada, a moralidade é moito máis flexible, máis liberal. Por qué? Porque o foco non está na riqueza, senón na felicidade, na comunidade. Mirade, para que se vexa claro, hai a pequena historia moral de Camboxa que o explica de maravilla. Un mono rouba unha banana dun posto de fruita. Que se fai? A resposta camboxana é a habilidade do mono. Entendedes a diferenza? Nun sistema como o coreano falaríamos de roubo, de propiedade privada, de castigo. Aquí non. Aquí recoñécese a habilidade do mono. É unha forma de ver o mundo totalmente distinta. E isto aplícase a conceptos máis complexos. Por exemplo, o que nós chamaríamos suborno. O autor deuse de conta de que en Camboxa non se vía necesariamente como corrupción, era máis bien un sistema de redistribución. Sí, a riqueza flúe cara a un líder, pero espérase que ese líder a devolva, que a redistribúa entre a xente. Non é só un acto de avaricia persoal, é parte dun fluxo económico da comunidade. E todo isto lévanos á conclusión, a gran pregunta: cal é o prezo a pagar por cada sistema? Porque sempre hai un prezo. Vexamos o que se gaña e o que se perde. A ver, poñámolo todo xunto. O sistema patrilineal, o de Corea, basease nun pacto social para garantir a paternidade. O resultado, unha moralidade moi desenvolvida. Sí, moita riqueza, pero tamén conflito. O foco está no control dos bens, na herdanza. O sistema matrilineal, o de Camboxa, basease na certeza biolóxica. O resultado,
Paz social, felicidade, o foco está na familia e na comunidade. O importante aquí é entender que non hai un mellor que outro. Son dúas solucións distintas ao mesmo problema universal, e cada unha implica unha elección: riqueza e control ou paz e liberdade. Dúas solucións, dous camiños completamente diferentes para resolver o mesmo desafío de sempre. Como lle pasamos o noso mundo á seguinte xeración? E con isto rematamos, cunha pregunta para reflexionar. Hoxe en día, en todo o mundo, as estructuras familiares están a cambiar a unha velocidade de vértice. Entón, a pregunta é: que problema fundamental está a intentar resolver a nosa sociedade moderna? E, sobre todo, cales van ser as consecuencias? Que estamos a gañar e que estamos quizáis, sen darnos de conta, a sacrificar nesta nova solución que estamos a construir?